Eles, actores e actrices amadores de Lugo, foron os protagonistas no primeiro encontro de intérpretes non profesionais da provincia organizado polo grupo de teatro Achádego. Unha das primeiras iniciativas foi a de realizar unha xornada de encontro cos grupos de teatro amador da provincia de Lugo que forman parte do proxecto Buxiganga, que lidera, como sabedes, a Diputación Provincial. Grupos de teatro afeccionados, como da Fundación Anade de Lugo, benefícianse deste programa da institución provincial que celebra xa o seu 10º aniversario. Un programa que, ademais de ser un programa teatral, pois como todos ben sabedes, é moito mellor camín, sen dúbida, é un programa educativo. Para nós é moi importante seguir colaborando e participando do teatro afeccionado e a base para que haxa profesionais das artes escénicas e, dende logo, a provincia de Lugo é todo un exemplo. Ano a ano, o número de grupos que forman parte do Buxiganga medra porque... É unha gran oportunidade que nos dá a Diputación e sabemos que contamos, polo menos, con 3 actuacións que non sempre se poden conseguir e, deste xeito, pues, temos as fijas gracias á Diputación. Levamos desde a primeira edición. Na primeira edición fixemos 10 actuacións ou máis, porque eran poucos grupos os que había, e nós fomos, encántanos, porque además coñece sitios novos, nova xente, gustanos muchísimo. Pero este proxecto non é o único que está de celebración. O grupo de teatro Achádego chega aos 30 anos e queren festexalo por todo o alto con conferencias e encontros como de hoxe, 14 de maio. O director de Esmedia tamén dará unha conferencia alrededor da xestión teatral. Temos tamén uns circuitos teatrais, un montón de cousas máis, pero todo culminará o día 10 de decembro, que realmente o día que se fan os 30 anos, e aí tenemos unha gala especial. Actividades que situarán a Lugo no mapa dos afeccionados ao arte dramático. Sodes tan necesarios nunha sociedade como a nosa, porque non sodes só transmisores de cultura, sodes tamén creadores, e iso é básico, é algo que necesitamos nesta cidade, e ademais somos conscientes de todo o traballo que facedes. Non só desde as institucións, senón as propias veciñas e veciños de Lugo. Un camiño co que esperan celebrar 1000 primaveras máis para o teatro.